Buen día. Buen día. Estes son os orzamentos continuistas e recortados sobre o xa recorte dos anos anteriores. O sea, que a conclusión é clara, profundizarán máis no modelo do Partido Popular que nos leva á situación actual. Unha situación actual de abandono dos sectores primarios, de abandono do rural, de falta de posibilidades de vida no rural, desganamento dos propios labregos, labreiras, marilleiros e marilleiras. Galiza vive un drama demográfico que poucas veces se di aquí. Falamos de PIB, falamos de exportacións, pero ninguén di e repite machaconamente, como se repiten outras cousas, que, por exemplo, no ano 2012, Galiza perdeu 17.999 habitantes. Eso é un drama demográfico. E vou contar unha anécdota para que os deputados e deputadas levanten a cabeza algún. Onte cheguei a casa despois do pleno, meu fillo ten hoxe un examen de coñecemento, como din eles, de CONE, coñecemento do medio, e repasoume o que lle entraba no examen. Díxome, Galiza ten tanta poboación no sector servicios, tanto na industria, tanto nos sectores primarios. Depois me di, emigra máis xente da que ven para Galiza, ten un saldo migratorio negativo, e morre máis xente da que nace. Eu estou casado cunha navarra, tuve dous fillos cunha navarra e me dixo, papá, nos temos que ir a Navarra. E dicen, tranquilo, que morra máis xente da que nace non é porque aquí morra máis xente que en Navarra, sino que pode estar tranquilo. Por tanto, non temos por que ir para Navarra e ligarse aquí, hai que cambiar as cousas, hai que facer algo do que fan en Navarra para que veña máis xente, como ocurre en Navarra, que ten unha tasa de crecemento de 1,49. Os rapaces agora poden ver na Wikipedia todo. Temos que facer algunha das cousas que se fixeron estes anos en Navarra para que aquí tamén poidas vivir e non te teñas que ir, porque ainda que non teñas máis posibilidades de morrer que en Navarra, sí que tens máis posibilidades de irte de Galicia que un rapaz de Navarra de irse de Navarra. Isto ten, papá, ten culpa a Feijo desto? Eu, sí. Pero é moi largo de contar. Básicamente, para resumir, direiche que o señor Feijo tamén de maior quere emigrar a Madrid. Básicamente, a súa gran aspiración. Pois decimos que son orzamentos continuistas que conducen ao abandono rural e que non cambian para nada a situación. Unha situación dos que conhecemos o mundo do rural sabemos que hai xente que abandona, pero que a xente que sigue está nun modelo que aboca a estar traballando para facer o negocio das grandes superficies ou para facer o negocio da agroindustria. A sensación que teño comentado máis dunha vez de calquer labrego ou labrega neste país é dunha carreira desesperada para poder pagar os insumos, para poder pagar a tecnoloxía que compran e para vender cada vez máis barato e cada vez pagando máis polo gasóleo, polos insumos, etc. Significa ser continuista renunciar a cambiar tres piares básicos sin os cales non poderá cambiar o modelo do medio rural galego. Ordenación territorial, donde a Xunta de Galicia nestes orzamentos fai o contrario, a hora da verdad, do que predica. Di que a base territorial das explotacións é moi importante. En cambio, reduce todas as partidas destinadas a mellorar a movilidade da terra. Tamén no borrador da nova lei do solo permite segregacións, parcelacións, rebaixa a parcela mínima, permite a reclasificación do solo rústico, elimina o solo rústico de protección agropecuaria nun país no que temos que pagar todos os anos 900 millóns de euros por producir os alimentos, por comprar os alimentos que non somos capaces de producir aquí, nun país super fértil, un potencial enorme para a producción de alimentos, pois o goberno da Xunta pretende facer desaparecer a protección agropecuaria. A superficie agraria útil de Galicia xunto ca de Grecia é a máis baixa de Europa, debido a que o Partido Popular permite a reforestación ilegal de terras, entre outras cousas, e non fai políticas para que os gandeiros e os labregos poidan ter terras suficientes para non ter que depender tanto dos insumos. Teñen os costes de producción máis altos do Estado, por culpa tamén desta política de ter que comprar insumos fora que cada vez son máis caros, porque cada vez o petróleo vai a ser máis caro porque é máis escaso.
en ordenación territorial do Partido Popular durante estes 30 anos un fracaso. Non fai falta argumentar moito máis. Un auténtico fracaso. Comercialización contra dos piares. Falábamos de Navarra. A ordenación territorial de Navarra teñen a solucionada. Vas por calquer pobo da Ribeira de Navarra e ves nos bares. Se alquila hectárea agrícola, se alquila, se vende hectárea agrícola, hai precios de mercado de hectárea agrícola, aquí non hai nada agrícola, porque todo é susceptible de ser clasificado. Comercialización, tamén en Navarra está solucionado, hai unha potente industria, potentes cooperativas, asociacionismo, etc. Aquí na comercialización, a última prova e mostra da incapacidade e da falta de vontade do caciquismo do Partido Popular foi alimentos lácteos. Alimentos lácteos, un gran golpe para o sector e para o seu futuro. Grandes superficies, o Partido Popular renuncia a outro modelo de comercialización, renuncia a limitar os privilexios das grandes superficies, aboca a desaparición do pequeno comercio, un pequeno comercio que para ben e para mal se retroalimenta ca pequena agricultura, que vai a ver o pequeno comercio é bon para os labregos, e que lle vai a ben os labregos e labregas deste país, lle ven ben o pequeno comercio. A Xunta de Galicia elimina calquer tipo de protección ou política para fomentar o pequeno comercio. A riqueza que se crea na relación comercial entre o pequeno comercio e a pequena agricultura produce unha riqueza que queda aquí, non como ocurre polas grandes superficies. Por tanto, comercialización non hai políticas do Partido Popular. A libertad de mercado, que significa que os grandes abusen dos pequenos e que poidan poñer calquer produto galego como produto reclamo, ben sea o leite, ben sea a carne de polo, etc. E por último, outro piar básico, sin o cal non haberá desenvolvemento rural, é a investigación, o coñecemento, a transferencia de coñecemento. O Partido Popular non fai falta máis que falar cos profesionais da Universidade de Lugo, que están seriamente preocupados polo seu futuro, posto que prácticamente non entran alumnos e tampouco teñen traballo na investigación, tan necesaria esa investigación para investigar en novas variedades, en técnicas de cultivo, en tecnoloxía propia, en algún día poder producir tecnoloxía propia. E transferencia de conhecimento para a xente que queira traballar, que queira reconvertir o seu sistema productivo para un sistema productivo máis sustentable, para quen queira incorporarse básico o asesoramento, tampouco fai falta máis que ir a calquera oficina de extensión agraria a ver como están, falar cos profesionais. Todos estes profesionais din a maior característica da Consellería de Medio Rural do Mar actual é a deixadez. Molesta a xente que quere traballar. E a investigación, o asesoramento e o coñecemento sempre foi o impulso necesario para este sector, para todos, pero para este sector. Temos os exemplos de Roz Codina, Cruz Gallástegui, esta xente axudou a desenvolver o sector e traballou nos tres eixos que acabo de mencionar. Na procura da mellor ordenación territorial, das técnicas de cultivo, da comercialización tamén. Incluso a señora María Faraldo conocerá a un alcalde socialista que houve na República, o Beade, que foi alcalde porque foi un líder agrarista que loitou por facer cooperativas de carne mandadas a Mataró, tamén. Loitou porque os labregos de Betanzos non tuveran que pasar polas mans dos tratantes, que son as grandes superficies de hoxe, e porque tuveran seguros para os seus animais. Esa xente foi a que axudou a facer avanzar o agro neste país. E xusto o contrario que non está facendo o Partido Popular con moitos máis recursos dos que tiña esa xente. Por lo tanto, temos esta situación, os grandes eixos abandonados polo Partido Popular. Renuncias a facer política, porque nos creemos que nos sectores primarios e no medio rural hai futuro. O futuro, a solución para o drama da poboación deste país, da perda de poboación deste país, virá dado en gran medida se se desenvolve o medio rural e os sectores que poden desenvolverse e que teñen gran potencial para desenvolverse. Pero para isto fai falta facer política con mayúsculas. Facer política significa mobilizar recursos humanos, coñecementos, ideas, e non convertir a Consellería de Medio Rural no que está convertida hoxendía, que é simplemente unha axencia de reparto de subvencións. Pero iso non é política. Iso non é política, iso pódese facer nunha oficininha pequena, facendo órdenes e dando subvencións, pero iso non é ningún proxecto de futuro. Ademais, nos creemos que temos futuro
porque hai sectores nos que se pode fixar a poboación onde se pode crear emprego, e por iso propoñemos plans de incorporación da actividade agraria, como decía antes, que teñen en conta varios factores fundamentais para esta incorporación: a vivenda, a terra, o asesoramento e o desenvolvemento de sectores con potencial, a ordenación territorial, o cambio de modelo do monte. Temos un monte que produce moito e con pouco valor engadido, con pouca calidade. Produce o 50% das cortas do Estado español, en cambio, só o 3% da facturación. Con eso está todo dito do modelo de monte que temos. Ocupa o 70% da superficie galega e ten o 25% de superficie de monte abandonada. Factura 500 millóns de euros. O sector forestal, en cambio, este ano están orzamentados 11 millóns de euros, máis que o ano pasado, en extinción dos lumes. En gasto improductivo, 96 millóns de euros da Consellería se van para extinguir os lumes. Das poucas partidas que suben, todas baixan, movilidade de terras, para sistemas silvopastorís, para fomento de sistemas gandeiros en extensivo, para movilidade de terras, para asociacionismo agrario, pero medra 11 millóns de euros en extinción de incendios. Cando o Plano Forestal de Galicia do ano 92, un dos objetivos básicos que se ponía era ir reducindo progresivamente o gasto en extinción e aumentar o gasto en prevención. Porque nos decimos que se pode loitar contra o lume invertindo en gasto productivo, invertindo en cambiar as especies, como especies de maior valor engadido, os sistemas de cultivo, os sistemas de comercialización, por facer plantas de compostaxe nas comarcas, etc. Eso sí, o único que hai que facer é deixar de ter todo o territorio galego ao servicio de ENCE, que é o que fixeron vostedes durante estes 30 anos. Tamén facemos propostas no sector da enerxía. O Partido Popular de Galicia ten que saber se está cos galegos e galegas ou se vai a asumir as leis de Madrid de xeito sumiso, que nos están facendo perder postos de traballo que se poderían crear no desenvolvemento de enerxías renovables. É un drama. Galicia, cando chegou o señor Feijóo, era a primeira productora de enerxías renovables. Este ano pasado xa deixou de ser, xa é a terceira. Hai un potencial enorme xusto no momento na que as enerxías renovables son máis baratas e producen mellor, para crear emprego, para crear tecnoloxía propia, igual que o hai na rehabilitación de vivendas, no emprego verde. Hai que dotar tamén o medio rural de servicios sociais, de ensino, de transporte, non como están facendo vostedes, de desmantelar oficinas bancarias, de desmantelar oficinas de correos, de desmantelar centros de saúde, de desmantelar escolas, etc. A deixadez é tal que vostedes, cando entraron no goberno 2009, tiñan un plan de desenvolvemento da agricultura ecolóxica. Vostedes nin o puxeron en práctica, nin fixeron un novo, deixaron. Vostedes tiñan un plan para instalar unha marca de horta galega. Vostedes deixaron nun caixón. A deixadez é total. Non hai ningún só plan de desenvolvemento dun sector innovador neste país. Se vostedes renuncian a facer política con mayúsculas, a Consellería de Medio Rural seguirá sendo unha axencia que reparte subvencións. Pero iso, renunciar a facer política, significa seguir co modelo actual, seguir co modelo do momento de Galicia, do drama dun país que se desangra ano a ano e dunos sectores primarios que teñen que estar baixo a bota das grandes superficies e da agroindustria. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.